Sí, non sempre é bonito encontrarse coa xente que compartiu o vestiario contigo, moitos xogaron comigo no filial, pois, bueno, foron 7, 8, non sei cantos, sempre é bonito, non? Encontrarse con eles, competir con eles, bueno, compartir momentos, seguir compartindo momentos, que é o que nos queda no fútbol tamén. Sí, a primeira parte faltounos un poquinho de ritmo con balón, a segunda parte xa lle metimos un poquinho máis de fluidez no xogo, pero, bueno, sí que notou os primeiros minutos con ese sol, ese calor, pero, bueno, o equilibrio que buscaba o adestrador creo que se mantivo no encontro, gañamos que o que queríamos en recibir goles, xa pensando no Osasuna. Bueno, o equipo vexo que compite todos os encontros, creo que estamos moi ordenados, moi equilibrados, moi concentrados sempre, o adestrador insiste moito niso, creo que estamos facendo un traballo bo no día a día de todo iso.